Continuando con os aspectos relacionados coas interaccións entre organismos, o tema número 6 se vai centrar nas interaccións positivas tipo mutualismo e tamén na parte segunda deste tema falaremos e describiremos os aspectos máis relevantes da interacción entre os organismos descompoñedores e detritívoros e a materia orgánica morta. Para entender os mutualismos, podemos pensar que se trata de interaccións de moi variado tipo que teñen normalmente que ver entre individuos de especies diferentes. Son moitas das interaccións deste tipo, aínda que tamén obviamente existen interaccións mutualistas entre individuos da mesma especie. Como exemplo de unha interacción mutualista entre individuos de especies diferentes, unha interacción ademais de tipo comportamento, eh, suxiro que miredes este vídeo que está disponible en YouTube e que non podemos reproducir por cuestións de copyright nestas aulas registradas. Así que podedes ir a YouTube e buscar este vídeo veredes a interacción entre o porcoteixo que aparece na imaxe en África e unha ave coa cal pois se establece unha relación de comportamento que beneficia aos dous e que é realmente sorprendente. Ben, os mutualismos os podemos, polo tanto, definir como interaccións entre organismos que proveen beneficio mutuo aos organismos implicados. Podemos ver aquí neste exemplo, pois, un organismo, un insecto, que está interaccionando cunha planta. A interacción da polinización, que é o que este organismo fai, é unha das máis difundidas na natureza en cuanto a número. As plantas con flores evolucionaron de feito para interaccionar cos insectos e este tipo de mutualismo, polo tanto, é enormemente difundido. Os mutualismos poden ser de varios tipos atendendo á necesidade que os organismos implicados teñen del. Podría ser obrigado cando un ou varios dos organismos implicados no mutualismo non poden sobrevivir sen esa interacción. Podería ser tamén facultativo para un ou para os dous ou máis, porque o mutualismo podería tamén ter lugar entre máis de dous individuos. Por outro lado, tamén temos mutualismos de tipo directo e de tipo indirecto. Isto ten que ver coa relación que se establece entre as especies ou ben os individuos implicados. Este que vemos na imaxe é un mutualismo de tipo directo, porque o organismo, o insecto, interacciona coa planta de maneira que vai transportar o polen desta planta dun individuo a outro. Pero hai casos onde a presenza dunha especie nun ecosistema favorece a presencia da outra e viceversa, pero aínda así non hai unha interacción directa entre ambas especies. Iso sería o mutualismo de tipo indirecto. E en función do número de organismos que están implicados, poderíamos falar de mutualismos simples, monofílicos, de solo con un amigo, que é o que significa isto directamente, con poucas individuos ou con moitos individuos. Por lo tanto, mutualismo monofílico, oligofílico ou polifílico. Ben, a interacción mutualista é enormemente diversa. Hai tal diversidade de tipos de mutualismo que realmente non temos unha forma de resumilos todos en unha teoría xeneral. Polo tanto, o que imos facer neste tema é mostrar algúns exemplos dos tipos de mutualismo máis difundidos e máis numerosos. O primeiro tipo de mutualismo que imos comentar sería o mutualismo de comportamento. Aquí o que vemos é un organismo, un peixe, que ten moi boa vista e que vive conxuntamente con un crustáceo que non ten boa vista, pero ten unha grande capacidade para excavar un túnel na área do fondo do mar. Viven xuntos de tal maneira que comparten o refuxio e cando están fora alimentándose, cando o crustáceo está fora alimentándose, mantén unha antena en contacto co peixe, que é precisamente o que lle vai avisar da presenza dun depredador. Así que aquí se intercambia unha labor de vixiancia por unha labor de construción do niño.
Outro exemplo moi ilustrativo está nesta imaxe. Isto é unha área da selva amazónica que está totalmente limpa de plántulas ao redor deste individuo, desta especie de árbore que está proveendo de un lugar para nidificación para o que se denominan estas zonas formigas limón, porque teñen de feito un olor parecido ao limón. Pois estas formigas eliminan calquera tipo de competidor ao redor da súa árbore nutricia e, polo tanto, vemos aquí como ambas se favorecen deste fenómeno. O habitual nunha zona da selva pois sería atopar algo así, é dicir, completamente coberto de vegetación, pero a acción das formigas elimina a competencia de outras plantas con respecto á súa planta nutricia. Un dos exemplos máis fascinantes de comportamento mutualista é ese que acabamos de ver entre o indicador do mel, que se chama indicator en latín, que é esta ave que vemos aquí na fotografía e que estaba no vídeo do inicio. E que, como decía, pois interacciona con varias especies de mamíferos, entre elas os humanos. Algún grupo de humanos de África, en concreto o grupo dos boreanos, pois ten interaccionado con estas aves posiblemente durante varios miles de anos. Eh, en áreas non familiares para eles, para atopar unha colmea das abellas do mel, precisan unha media de 8,9 horas, pero se son guiadas polo indicador do mel, tardan solamente 3 horas. E os boreanos usan un lume e o fumo para espantar as abellas e non ser picados e sempre van deixar unha parte final do panal para a ave que lles axudou a atopar ese niño. De acordo cos boreanos, a forma de voar da ave lles informa, por exemplo, da dirección hacia onde teñen que ir, da distancia aproximadamente a que está o niño e incluso hai unha chamada especial, un tipo de canto que só utiliza esta ave no momento en que chega ao seu destino. O sea que é un exemplo moi claro de mutualismo entre unha ave e a nosa especie. Non somos, ademais, especialistas en cultivar moitas especies e ese mutualismo de cultivo representado aquí por unha vaca, pois ese mutualismo de cultivo ten obviamente unhas enormes ventaxas para nós, pero tamén para as especies cultivadas, que aumentan a súa presencia nos ecosistemas. Non somos os únicos organismos que cultivamos outras especies. As formigas, vemos aquí Crematogaster scutellarius, unha formiga moi común na zona mediterránea e que temos tamén en Galicia, ainda que esta fotografía está feita en Italia. A vemos aquí sobre unha folla de figueira e están cuidando dunhas cochinillas que son as que lles producen unha sustancia azucarada que, polo tanto, protexen frente ao ataque de outros insectos. As formigas e outros insectos sociais son especialistas nos mutualismos de cultivo. Cultivan fungos, por exemplo, as formigas cortadeiras do xénero Ata, que vemos aquí na selva amazónica de Perú, pois levan anacos de follas das árbores hasta o seu niño, que o vemos aquí nesta zona, e nese punto cultivan fungos que será o que eles se alimentan, é dicir, as follas das árbores sirven únicamente como substrato para crecemento do fungo, que é o que lle vai producir o alimento para a formiga. Tamén son criadoras de fungos e de outro tipo de organismos as termitas. Vemos aquí un termiteiro de Australia e aquí vemos un termiteiro de África. Estou eu dianto para indicar a altura desta construcción que realizan as termitas. Gracias a ese mutualismo de cultivo entre termitas e outros organismos, pois consiguen ser unha das especies dominantes en moitos ecosistemas do mundo. Outro tipo de mutualismo é o que xa comentamos ao inicio, o de polinización. Aquí o presento cunha pequena bolboreta, que, como decía, pois sirve para intercambiar servicios de polinización, de transporte do polen por parte dos insectos a cambio de néctar que producen as flores.
Existen tamén outro tipo de mutualismos máis íntimos, que serían os mutualismos de tipo intestinal, onde o organismo mutualista está vivindo dentro do corpo do seu mutualista hospedador. As termitas son tamén mutualistas intestinais. Aquí vemos unha das dúas especies de termitas que existen na Península Ibérica. Esta fotografía foi tirada en San Martiño, na illa de San Martiño en Cíes. E vemos aquí a raíña e as distintos tipos de termitas, os soldados, como esta que vemos aquí, coas mandíbulas, e as obreiras e obreiros, porque as termitas teñen os dous sexos no campo dos organismos que non se reproducen. Dentro das termitas pois viven grandes cantidades de protozoos e de bacterias que lles permiten a digestión da celulosa e é precisamente iso o que este tipo de mutualismo consigue. Aquí vemos unha imaxe, un corte ao microscopio electrónico do tubo digestivo do Reticulitermes, unha termita onde vemos os agregados de bacterias e outros organismos unicelulares que permiten a esta termita ser capaz de metabolizar a celulosa. Hai casos onde esta flora intestinal pode chegar a pesar hasta un 10, 15, 20% ou máis do peso do animal realmente. En casos extremos, evoluciona unha interacción mutualista de obligado cumprimento para os organismos implicados e o que chamamos simbiose, ¿no? Que literalmente quere decir vida en común. Hai moitos tipos de simbioses. Aqueles casos onde o mutualista non só interacciona de maneira directa co outro individuo, normalmente dunha especie diferente, senón que ademais viven conxuntamente, en contacto moi íntimo. As micorrizas, representadas aquí por unha manita, son un dos casos claros ou clásicos de simbiose entre un fungo e unha planta. As micorrizas teñen por función actuar como extensión das raíces da árbore e, polo tanto, incrementan a capacidade desa árbore para obter nutrientes do solo e iso aumenta a capacidade das árbores para instalarse en lugares con pouca fertilidade. De feito, prácticamente non hai árbores que non teñan micorrizas, é dicir, é fundamental para a fisioloxía das árbores ter unha asociación micorrízica con algún tipo de hongo. As micorrizas poden ser ecto ou endo en función de como están crecendo en relación coas células do seu hospedador, non? Dentro se meten formando entre as células da raíz, formando o que se chama rede Hartig, e isto está a fotografía en pópulos tremuloides, e aquí podemos ver unha ectomicorriza, os lactarios deliciosos en Pinus pinaster, e outro exemplo de endomicorriza, neste caso do xénero Glomus, nunha raíz do porro. Por que poño esta imaxe? Pois porque o porro, unha planta que usamos como hortaliza, pois é un exemplo moi interesante de hasta que punto as micorrizas poden axudar á planta. Vemos neste gráfico o que sería o peso medio das plantas, o peso das plantas, está peso seco en miligramos, en función da porcentaxe de fósforo e que hai dentro desas tallos da propia planta, ¿no? O que está indicando, temos plantas que non están infectadas polas micorrizas e plantas que sí están infectadas polas micorrizas. Fixadavos no uso do término infectar, o sea que isto dá lugar a pensar que a micorriza en realidade é un patóxeno. E o que podemos ver aquí é que se as plantas non están infectadas coa micorriza, o seu peso e a súa porcentaxe en fósforo, perdón, é pequena, é moito maior cando as plantas están infectadas, o cual implica que é esa diferencia, a presenza da micorriza o que fai isto, pero a medida que as plantas pesan máis, porque están crecendo en lugares con maior capacidade nutricia do solo, é dicir, lugares onde hai máis fósforo, a diferencia entre as plantas infectadas e non infectadas desaparece. De feito, neste ámbito de aquí, pesarían as dúas a mesma cantidade e terían a mesma cantidade de fósforo.
O que está implicando este gráfico é que as micorrizas están axudando a planta, pero solo ata certo punto. É dicir, no caso de que a cantidade de fósforo disponible no solo fora suficiente para os requerimentos da planta, ter micorriza non lle proporciona ningún tipo de beneficio y seguramente lle proporciona algún tipo de dano no senso de que ten ou perde parte dos produtos da fotosíntese polas propias interaccións co fungo. Así que isto o que nos suxire é que a interacción mutualista das micorrizas pode ter originalmente un aspecto máis de infección e, polo tanto, de patóxeno que deriva posteriormente cara a unha interacción positiva para ambos os individuos implicados, o cual é un exemplo de evolución do propio mutualismo. Ademais das micorrizas, existen outros tipos de mutualismos simbióticos, como por exemplo os que dan lugar á formación dos liques. Aquí vemos un exemplo dun like crustáceo e aquí vemos outros liques. Entón, os liques son a unión de dous fungos e unha alga. Ata hai uns 10 anos se pensaba que había un fungo e unha alga, pero últimamente cos análisis moleculares se está descubrindo que aparentemente os liques están sempre formados polo menos por dous fungos e unha especie de alga. Por lo tanto, teríamos un caso de simbiose con 3 organismos implicados. As algas están constituindo entre un 3 e un 10% do peso do like. Unha cuarta parte das 7.000 especies de fungos coñecidas e máis de 27 xéneros de algas forman este tipo de asociación, polo tanto é algo moi común. E, además de ser imprescindibles na primeira colonización dos sustratos rochosos antes da presencia de solo, o que ocurre aquí nesta interacción é que o fungo obtén produtos derivados da fotosíntese e a alga obtén a cambio unha protección frente á sequidade. Non podería crecer en ausencia do fungo que forma a matriz que está producindo este like. A interacción entre estes tres organismos, fungos e alga, para producir un like é tan obrigada que podemos, e de feito facemos, unha clasificación como se foran especies individuais, cando en realidade se trata de grupos de especies de diferentes taxóns, pero forman organismos individuais con características únicas e ben diferenciables de outros, polo que se clasifican como especies de por sí. Serían, en este caso, unha pequena comunidade ecolóxica que chega a tal nivel de integración que podemos considerala incluso como se fora unha especie. Temos, ademais, outra interacción moi relevante mutualista, que é a que se produce entre as plantas da familia das leguminosas e o rizobio. As bacterias infectan as raíces das plantas e forman nódulos de cor vermella, onde se produce a fixación do nitróxeno atmosférico. Para que isto teña lugar, é preciso unha ausencia ou polo menos unha diminución do nivel de oxígeno. Se necesita anaerobiose. E para conseguir este obxectivo, nos nódulos se sintetiza unha hemoglobina, que como sabedes, porque é unha molécula que tamén temos no noso sangue e que dá o color vermello ao noso sangue, esta hemoglobina ten moita afinidade polo oxígeno, de tal feito que a concentración elevada de LEC hemoglobina consigue disminuir a cantidade de oxígeno circulante e, polo tanto, dá esas condicións necesarias para a fixación do nitróxeno atmosférico. Hasta tal punto isto é unha integración entre as dúas especies que o grupo hemo da hemoglobina está sintetizado pola bacteria, mentres que a parte proteica, a globina, está sintetizada pola planta. Neste esquema de aquí se presenta o crecemento dun nódulo das raíces dunha leguminosa, dende que é infectado, fixados de novo que se emprega esta terminoloxía que implica patoxenicidade. En realidade, o que está indicando é que a forma de entrar as bacterias dentro da raíz da planta se corresponde exactamente co que faría unha bacteria patóxena, pero a planta reacciona formando un nódulo que circunscribe
polo tanto, a zona das bacterias a esa parte do nódulo. E ese nódulo, como digo, permite a bacteria realizar a fixación de nitróxeno que despois é aproveitado pola leguminosa. Nun campo de alfalfa que vemos aquí, pois esta zona se ve máis verde e máis intensa, de máis crecemento, e era onde máis nódulos había. É dicir, que a presenza das colonias de rizobio no campo non está ás veces totalmente distribuída e podemos obter moitos máis beneficios se distribuímos esas bacterias na zona agrícola para conseguir a interacción positiva entre a planta e o rizobio. Non son as únicas especies que forman unha interacción para obter o nitróxeno do aire e transformalo nunha forma química que sexa asimilable polas plantas. Pensemos que o nitróxeno en ecosistemas terrestres soe ser un dos nutrientes limitantes, aquel que está nunha disponibilidade por debaixo do que as plantas precisan. Así que en ambientes acuáticos de borde de río, os ameneiros, por exemplo, forman unha asociación simbiótica con co xénero Franquia, un actinomicete, que lle permite obter tamén nitróxeno e transformalo nunha forma asimilable. Esa é a razón pola cual as raíces teñen cor vermella, porque tamén hai hemoglobinas aquí implicadas, e é outro exemplo da evolución dunha interacción mutualista, neste caso entre un actinomicete e unha árbore. Ben, ata aquí, polo tanto, temos visto toda unha serie de asociacións entre organismos. Temos centrado nas especies diferentes, pero tamén podería haber mutualistas ou mutualismos dentro da mesma especie, aínda que son menos espectaculares, por así dicilo, como os que temos visto ata de agora. Deixamos esta parte e vamos dedicar a segunda parte do tema de hoxe, polo tanto, a falar da descomposición da materia orgánica, que sería a última das interaccións ou cuasi interaccións neste caso que imos tratar no tema. Vemos aquí un acúmulo de follas de distintas especies de árbores nun río no outono. Estes acúmulos de materia orgánica, se non se descompoñeran, darían lugar á inmovilización de moitos nutrientes de tal xeito que non quedarían dispoñibles para poder ser utilizados de novo pola comunidade biolóxica do ecosistema. De aí que a descomposición da materia orgánica sexa un proceso moi importante no funcionamento dos ecosistemas. Quen realiza esta descomposición? Pois, obviamente, organismos especializados en obter enerxía a partir da transformación da materia orgánica cara a compostos máis simples, que finalmente serán auga e nutrientes minerais. Os descompoñedores e os detritívoros actúan sobre os cadáveres, como esta imaxe de aquí, ata que o que queda ao final pois é prácticamente, no caso da fotografía de unha rá, quedaría solo o esquelete, pero o que realmente ocurriría sería que finalmente incluso isto acabaría sendo convertido en nutrientes, auga e CO2. O proceso que ocorre aquí é de algún xeito o oposto o que ten lugar cando as plantas verdes fotosintetizan. Sería a transformación da materia orgánica de novo nos compostos básicos da súa formulación química. Os descompoñedores e detritívoros son organismos de grande relevancia ecosistémica, a pesar de que, como son normalmente microflora e microfauna, pois non lles damos ou non lles prestamos suficiente atención, porque non son tan visibles como outros organismos, non? Pensemos, por exemplo, nunha imaxe como esta. O que temos aquí é un campo na illa de São Miguel, en Azores, onde hai bosta de vaca que está pavimentando literalmente o prado e que, de non actuar os descompoñedores, acabaría por producir unha costra que impediría o crecemento da erva, co cual teríamos problemas á hora de que os nosos animais se puideran reproducir aí.
Para dar unha idea desto, que pode parecer anecdótico, pero non o é, en 1788 chegaron as primeiras vacas a Australia. Nese momento se levaron 7 vacas e hoxe en día hai máis de 30 millóns de vacas en Australia. Se temos en conta que cada vaca produce en media unhas 10 bostas cada día, podemos facer un cálculo moi simple e nos daría que as vacas estarían pavimentando uns 24.000 kilómetros cuadrados, tendo en conta o tamaño medio de cada unha desas bostas. De feito, isto o que estivo a ocurrir en Australia durante o século XX, porque non había prácticamente ningún tipo de organismo detritívoro capaz de atacar e descompoñer con eficiencia os excrementos das vacas. Hai que ter en mente que en Australia non existían grandes mamíferos herbívoros, a excepción de algúns canguros, que son relativamente grandes, e que, polo tanto, non houbo oportunidade de evolución de organismos detritívoros que se especializaran nese tipo de substrato. En 1963, para solucionar o problema grave de perda de productividade das granxas en Australia, en moitas zonas, se importaron escarabellos peloteiros traídos dende Sudáfrica, que en estes momentos están funcionando como mecanismos de reciclaxe da materia orgánica nos prados australianos. Sen estes organismos, escarabellos, a gandeiría nestas zonas sería absolutamente imposible, o que nos dá, como decía, unha idea da relevancia ecosistémica desta interacción. Que pasaría de terse extinguido estes organismos e non poder incorporalos no noso sistema? Podemos pensar na relevancia, polo tanto, da biodiversidade dende este punto de vista moi antropocéntrico, pero que nos dá unha idea de que incluso organismos que parecen ser tan irrelevantes, de feito son fundamentais para os procesos ecosistémicos. Ben, podemos falar de que os descompoñedores son dous grandes grupos de organismos, fungos e bacterias. Tamén hai protozoos, pero estes son os dous máis importantes, que colonizan inmediatamente os corpos mortos porque de feito en moitos casos están vivindo xa sobre a superficie dos organismos cando están vivos e inician a descomposición dos compostos que son máis facilmente degradables, seguindo máis ou menos esta secuencia que aparece aquí, ¿no? O primeiro que se metaboliza son os azúcares, despois as hemicelulosas, as pectinas, as proteínas celulosas, ligninas, suberinas e cutinas. Estas serían as máis resistentes frente á descomposición. Hai dous exemplos aquí da velocidade de descomposición, isto é a porcentaxe que permanece de distintos tipos de compostos, celulosa, hemicelulosa, lignina e carbohidratos solubles ao longo do tempo. Isto sería no solo dun bosque de Quercus serris na Hungaría. Podemos ver como o primeiro que desaparece son os carbohidratos solubles. A celulosa tamén se descompón bastante rápido, mentras que a hemicelulosa tarda bastante máis e a lignina é a máis resistente. Se vemos a descomposición das follas de Quercus alba, pero neste caso dentro de un regato en Norteamérica, podemos ver de novo como desaparece inmediatamente os carbohidratos solubles, os lípidos que non foran analizados aquí son os seguintes que se van descompoñendo. A hemicelulosa, sen embargo, aquí se descompón antes que a celulosa, ao contrario do que ocurría no solo do bosque da Hungaría. Pero o que podemos ver é que para descompoñer reciclar, polo tanto, eses nutrientes, se precisa un tempo relativamente longo. Aquí, ao cabo dun ano, aínda estamos na metade de hemicelulosa e un 60% de lignina. E no caso do regato de Norteamérica, pois ao cabo de 24 ou 26 semanas, pois as porcentaxes que quedan son de aproximadamente de un 20%. Ademais dos descompoñedores que acabamos de comentar, existe outro grupo de organismos que son os detritívoros e asociados a eles están os microvívoros, que serían organismos que se alimentan de microbios. Os detritívoros alimentan dos detritos, que son restos de materia orgánica en anacos pequenos, e están especializados no consumo de bacterias e fungos. Esos serían os microvívoros.
o que se sabe é que a maioría dos microvívoros ou ben son especialistas en bacterias ou ben son especialistas en fungos, porque o crecemento de ambas grupos de organismos é ben diferente. Por eso a súa especialización. Pero claro, normalmente consumen ambos tipos porque non son capaces de separalos no momento da inxestión, ¿no? No caso de ecosistemas terrestres, podemos diferenciar distintos tipos de detritívoros empregando como factor de clasificación o seu tamaño. Fálase de microfauna, mesofauna e macrofauna e megafauna. Agora veremos algúns tamaños destes organismos. E aquí puxen algúns dos grupos zoolóxicos máis relevantes en cada unha destas categorías. Por que se emprega o tamaño para a clasificación dos detritívoros terrestres? Ten que ver con que o tamaño é moi relevante nun ambiente como é o edáfico, onde os poros e as súas dimensións van limitar o movimento destes organismos. Por suposto, a microfauna, rotíferos, nemátodos, protozoos e outros, é capaz de moverse polos poros que existen no solo sin precisar de ningún tipo de capacidade de excavación. Mentras que a macro e megafauna, para poderse mover por eses poros, precisa, ou para poderse mover, perdón, polo solo, precisa de realizar ela mesma túneles e mecanismos de excavación. E no intermedio estaría a mesofauna, que normalmente é capaz de moverse polos intersticios do solo. Imos ver algunhas imaxes que mostran algúns destes grupos para darmos unha idea do que estamos a falar. Empezamos por un colémbolo. Aquí o vemos, este é un colémbolo non edáfico, senón que o vemos aquí alimentándose de algas ao lado de un lique. Isto está sobre unha roca. Os colémbolos son organismos moi simples que durante un tempo estiveron incluídos dentro da clase dos insectos, pero que agora se consideran que forman unha clase aparte. Aquí vemos outro colémbolo, neste caso sobre un sphagnum. As súas dimensións son de aproximadamente medio milímetro ou incluso menos. Por lo tanto, son moi difíciles de observar a simple vista, pero chaman a atención porque teñen un sistema de salto, unha pequena catapulta debaixo do corpo que os empezan a saltar cando movemos solo orgánico nun bosque, por exemplo, e poderíamos ver os colémbolos saltando. Outros organismos detritívoros poden ser, por exemplo, os opilións que vemos aquí, que son arácnidos. Este é o opilión máis grande de Europa. Titas gigas que se pode atopar en certas zonas húmidas ao redor dos ríos. Son animais detritívoros, non son depredadores e, polo tanto, non teñen capacidade de facer dano, nin morden, nin pican. As miñocas son grupos de organismos detritívoros dunha relevancia enorme na maioría dos solos. Esta que poño na imaxe é unha miñoca xigante, tiña aproximadamente medio metro de longitude, semellaba máis unha serpente que unha miñoca, e é un grupo de organismos que ten evolucionado en varias zonas tropicais do mundo. Podemos atopar en selvas tropicais tanto de América como de Asia. Esta é de Hatunsacha en Ecuador. Son dos organismos máis relevantes na formación do solo, por eso se usan moito en sistemas de tratamento de materia orgánica para realizar compostaxe. Algúns isópodos, como este da imaxe, tamén son organismos detritívoros. Estes son crustáceos terrestres e hai bastantes especies asociadas ás zonas onde hai materia orgánica capaz de ser descomposta. Aquí temos unha imaxe, un pequeno coleóptero, que sería un microvívoro. Ben, como decía antes, o tamaño das especies nos dá a súa clasificación funcional da microflora e microfauna, mesofauna, e aquí temos a macro e megafauna. O sea que megafauna sería por riba de 20 milímetros, por lo tanto máis de 2 centímetros. Entre 2 milímetros e 20 teríamos a macrofauna, entre 100 micras e 2 milímetros a mesofauna, e por debaixo de 100 micras microflora e microfauna. Ben,
No caso dos ecosistemas acuáticos continentais, dos regatos, o tamaño non sería unha boa forma de clasificar a función destes organismos. A diferencia do solo, na auga doce non existe un problema de desplazarse polo tamaño. Polo tanto, o tamaño non nos dá unha idea da función. Así que a clasificación dos detritivos acuáticos, a clasificación funcional, polo tanto a súa clasificación ecolóxica, se fai en relación ao gremio ao que pertencen, é dicir, o tipo de alimentación, o tipo de substrato que empregan e a forma de obter ese substrato e de metabolizalo. Os fragmentadores, ilustrados aquí por unha larva de un tricóptero, se alimentan de materia orgánica particulada que ten máis de 2 milímetros de tamaño en media e fragmentan esa materia orgánica coa súa actividade en partículas aínda máis pequenas, que son empregadas polos que chamamos recolectores. Aquí puxen como imaxe larvas de simúlidos sobre unha pedra. Estes empregan, como decía, materia orgánica particulada que recollen dos sedimentos ou ben que a filtran da auga, como estes da imaxe. Así que serían recolectores recolledores ou ben recolectores filtradores. Aquí temos outro exemplo de outro filtrador, unha larva de un díptero, de un mosquito da familia dos díxidos. Outro grupo funcional de detritívoros son os roedores raspadores que posúen un aparato bucal que lles permite raspar as rochas, como esta larva de Ecdionúrido, dun efemeróptero, que consumen algas, fungos e materia orgánica que está asociada a estes dous grupos de organismos. E finalmente tamén teríamos, pois dentro deste grupo, aínda que non son detritívoros nun senso estricto, os carnívoros, que son os que se alimentan dos demais grupos de organismos de macroinvertebrados dos ríos. Aquí o ilustrei cunha larva de plecóptero, que son dos organismos depredadores dos ríos. E, por exemplo, vemos aquí 4 decápodos, 4 camaróns, de feito, alimentándose dunha miñoca, neste caso nun regato da illa de Vitilevu, en Fiji. En resumo, estos serían os grandes grupos de detritívoros acuáticos. Teríamos os filtradores colectores, os filtradores recolectores, os grazers, o sea, raspadores. Aquí temos o grupo dos carnívoros. Ben, cal é a importancia relativa dos detritívoros con respecto á microflora cando falamos da súa relevancia ecosistémica? A microflora é, en xeral, invisible para as nosas capacidades visuais porque se trata de bacterias e fungos. Algúns fungos, os seus micelios se poden ver, obviamente se poden ver os seus corpos reproductivos, os carpóforos, as setas, os cogumelos, representan en biomasa a maior parte da biomasa do solo. Aquí vemos nun gráfico en escala logarítmica, polo tanto as diferencias son realmente moito máis grandes do que representa esta gráfica. Ao longo do tempo, a microflora é predominante. Esta cantidade de nitróxeno que pertence á microflora, gramos por metro cuadrado, eso nos dá unha idea da súa biomasa. É predominante aínda que ten un período de menor actividade na zona de xaneiro e febreiro, que é cando fai máis frío, polo tanto a súa actividade se ralentiza. O resto dos grupos, temos aquí os artrópodos, as miñocas de terra, que están aquí ahora en verde, representan un dos grupos máis relevantes tamén en función da súa biomasa. É dicir, todos os artrópodos combinados máis ou menos dan unha cantidade similar ao que darían as miñocas de terra. Os artrópodos son activos durante prácticamente todo o ano dunha maneira moi parecida, mentras que as miñocas teñen un descenso de actividade no período máis seco, no período estival, así como as microflora terían un descenso de actividade no período máis frío. Se pode entender o papel relativo de ambos tipos de organismos con experimentos como este que ilustra a figura. Aquí o detritívoro que se emprega son os isópodos, son os crustáceos terrestres,
E o que se fixo foi un experimento onde se colocan entre 0 e 10 isópodos en cubetas con materia orgánica procedente do solo dun bosque e podemos ver e medimos aquí a respiración dos microbios, o que nos dá, polo tanto, a actividade da microflora. Ben, cando non hai isópodos, o que ocurre é isto. Ao longo do tempo, está en días, hai unha actividade de respiración microbiana prácticamente constante que vai caendo un pouquiño ao longo do tempo porque va desaparecendo a materia orgánica que pode metabolizar, pero non hai unha variación moi chamativa de un día para outro. Pola contra, cando incluímos dous isópodos, 6 ou 10, podemos ver que inicialmente a presencia dos isópodos, porque se dedican a comer a materia orgánica e con elo tamén están comendo parte da microflora, fai diminuir nas primeiras días, fai diminuir a actividade da microflora, pero despois se dispara a actividade respiratoria da microflora. Quere decir que crece moito máis que en ausencia dos detritívoros. E isto é así porque os propios detritívoros están facendo que a materia orgánica estea disponible en tamaños máis pequenos, máis particulados, aumentando, polo tanto, a superficie de ataque por parte das bacterias e dos fungos cara a esa materia orgánica. Así que os dous grupos de organismos se complementan, a súa interacción produce este efecto de aumentar a actividade da microflora, polo tanto, podemos pensar que para unha reciclase da materia orgánica se precisa, obviamente, o funcionamento de ambos grupos. Imos rematar este tema con unha breve discusión acerca das interaccións entre os detritívoros e os seus recursos, ¿no? A materia orgánica. O que ocurre aquí é que estes organismos detritívoros son capaces de metabolizar sustancias complexas como a lignina e a celulosa. E eso o imos ver con exemplos das termitas, por exemplo. Tamén é moi importante a interacción entre, como comentábamos antes, entre os excrementos dos grandes animais e os organismos asociados á súa metabolización. E finalmente ten relevancia dende moitos puntos de vista pois a fauna asociada aos cadáveres, que nos pode dar información incluso dende un punto de vista de coñecer as circunstancias da morte dun organismo e que se emprega, por exemplo, na especialidade de entomoloxía forense. As termitas, como comentaba no seu momento, son un dos grupos máis relevantes na metabolización da materia orgánica. Aquí vos mostro unha especie tropical con os soldados, estamos vendo, con unhas mandíbulas moi fortes, como se pode ver nesta imaxe, e ademais con esta especie de xeringa na cabeza que empregan para defender ao niño dos ataques dos depredadores. Con isto expulsan unha sustancia pegasosa que inmoviliza os seus depredadores de pequeno tamaño e lles permite defender ao niño. Ben, as termitas son o grupo máis relevante na descomposición das ligninas e das celulosas, da materia orgánica de orixe vegetal que máis abunda nestes ambientes tropicais. Outro grupo de grande relevancia, como comentaba, son os que se encargan da descomposición dos excrementos dos grandes mamíferos. Aquí vemos escarabellos peloteiros alimentándose de excremento dunha vaca no Parque Nacional de Doñana. Van realizar unha pelota de excrementos, como vemos aquí nesta imaxe, que, ou podemos ver nesta outra, que lles permite, polo tanto, producir unha cantidade de recurso e almacenala, enterrándoa, para a súa descendencia. Estes organismos son, como comentaba antes, de gran trascendencia para evitar o acúmulo de grandes cantidades de excrementos producidos polos organismos herbívoros de gran tamaño. Se non ocurrira eso, pois teríamos este tipo de efecto. Aquí vemos unha bosta dunha vaca nun prado
en Ourense, onde están crecendo ademais varios fungos, o sea, saprofíticos, que vemos aquí ahora aumentados. Se volvemos para atrás, aquí a imaxe, esta bosta, como podemos ver na imaxe, leva tanto tempo xa no campo, secouse sen ser metabolizada polos organismos detritívoros, ata o punto de que agora empeza a crecer a herba polo medio dela. Se a acumulación das bostas é máis rápida que a súa descomposición, ocurre o fenómeno que comentábamos antes de pavimentación dos prados e, polo tanto, un sistema que impide o crecemento da herba, coas consecuencias dende un punto de vista da produción dos prados en cuanto a alimento do gando, que xa comentamos no caso do exemplo de Australia. Os organismos saprofíticos, como estes fungos, tamén crecen sobre restos de madeira, neste caso sobre cortizas de eucalipto, porque os organismos saprofíticos son generalistas e son capaces de empregar materia orgánica de orixe moi diversa. O que temos aquí é un fungo saprofítico europeo alimentándose de cortizas de eucalipto. E aquí vemos outro exemplo, e con isto rematamos, de fungos saprofíticos sobre unha árbore morta, pero neste caso na selva tropical. A abundancia e diversidade dos fungos saprofíticos nas zonas tropicais é increíble. Hai tal cantidade de especies e tal variedade de formas, cores, tamaños que é un dos grupos máis diversos da selva tropical e aínda está moi infraestudiado, pero a súa relevancia ecosistémica non se pode dubidar dela de ningún xeito. Rematamos entón este tema dedicado ás últimas interaccións mutualistas e descomposición da materia orgánica e seguiremos con un novo tema o próximo día.